Trátase dun dos edificios máis emblemáticos do concello. Dende hai varios anos ven padecendo un imparable deterioro, que nas últimas semanas foi en aumento, debido ao derrubamento de parte da súa cuberta. Ante o perigo a que as caídas vayan a máis, e tamén como medida de seguridade pública de cara ás persoas que poidan transitar pola zona, o Executivo procedeu ao seu apuntalamento. O Cine París está na actualidade sendo apuntalado porque hai uns días caeu parte do tellado adentro do cine e a verdade é que corre risco de seguir caendo o tellado e incluso parte da fachada. Entón, o que fixemos foi, coa axuda de técnicos, diseñar un proxecto, diseñar o apuntalamento da actual construcción para que non siga caendo e estamos en este momento, estáse apuntalando ese Cine París. Esta actuación é un pequeno parche, aínda así o Concello non descarta iniciar con urxencia a súa rehabilitación. Para iso volverá a iniciar unha rolda de contactos coas distintas administracións de cara a buscar o financiamento necesario para poder levala a cabo, xa que o proxecto sería inasumible únicamente con fondos propios. Concretar que facer e cal é a cuantía do que queremos facer para poder iniciar unha ronda de visitas a todas aquelas entidades e organismos públicos que nos poidan botar unha man porque a inversión que require é moi alta e o Concello de Moros non vai a ser capaz de afrontala solo. Estamos valorando tamén a posibilidade de incluir esta actuación ou parte desta actuación no Plan Único da Diputación do 2018. Aí temos que valorar o resto de necesidades, que por desgracia hai moitas necesidades moi urxentes, entón aí temos que equilibrar moi ben entre esta necesidade urxente e outras que hai por todas as parroquias.